Pois aí tedes as imaxes tremendas, 7:31 da tarde, que se vivían onte en Ribeira con esa liorta na que rematabas a celebración de pedida de man. Balance tráxico, é unha persoa falecida, dúcias de persoas feridas, unha delas aínda ingresada na UCI, evoluciona favorablemente, pero moito cuidado porque estamos moi atentos, e sobre todo 6 persoas detidas nos calabozos da Comisaría da Policía Nacional de Santiago de Compostela. Terrible, terrible o que pasou en Ribeira. Axiña estamos ali en directo para coñecer a última hora, pero antes saudamos o noso compañeiro xornalista de La Voz de Galicia, Xurxo Melchor. Xurxo, boas tardes. Que tal? Boas tardes. Bueno, Xurxo, nestas primeiras horas hai moitos datos que aínda son pouco concretos, pero sospeítase que precisamente a persoa que atropelou a ese único falecido de 36 anos podería ser un membro da súa propia familia, non? Sí, esa é a liña que está seguindo agora mesmo a Policía Nacional, a liña que tamén indicaron algúns das persoas que xa teñen declarado na comisaría, tanto os detidos como outras testemunhas que aseguran que foi un familiar o que atropelou, pero isto non é o que di a familia do falecido. Hai que poñelo con pinzas todo e esperar a que avance a investigación. Claro, Xurxo, estamos vendo as imaxes novas que recibimos e a verdade é que avanzando o día fomos vendo distintos puntos de vista. É importante esta furgoneta que estamos vendo agora mesmo porque choca, non? Porque esa furgoneta branca que supostamente produce o atropelo non ten nada que ver ca furgoneta que despois se detén na peaxe de Teo despois desa persecución e onde se deteñen 6 persoas. Obviamente aquí ainda nos falta información, non? Claro, nos primeiros vídeos o que se vía era esa furgoneta branca que parecía que atropelaba mortalmente a esa persoa, pero dende estas novas imaxes que estamos vendo aportan outra perspectiva na que se ve que o atropelado levántase, non? Entón, digamos, a familia de Ribeira sinala un Opel Zafira gris que como o que atropelou definitivamente o falecido a José Manuel Ventos Montoya. Evidentemente a policía o que está facendo agora é revisar todas esas imaxes, contrastando tamén con probas criminalísticas. Está a Brigada de Policía Científica tamén actuando neste caso, contrastando con todas as declaracións que hai, pero é un traballo inxente. Claro, Xurxo, que ao longo do día de hoxe é verdade que comezamos a coñecer máis imaxes, a chegarnos máis imaxes, como algunhas das que estamos vendo agora, que son as últimas imaxes que temos xusto do momento desa tremenda pelexa. A toda agora hai 6 detidos, pero non se descarta que poida haber máis, non? Pois non, seguramente o que pasará é que a medida que avanzan as declaracións, pois é moi posible, non é para nada descartable que haxa máis detidos, porque nunha liorta de 60 persoas, bueno, había 60 persoas máis ou menos na pedida de man, pero aí vemos que hai moitas persoas implicadas nas agresións. Agora mesmo hai eses únicos 6 detidos porque, evidentemente, cando se produce o atropelo, aí hai policías nacionais, aí hai policías locais que, evidentemente, tiveron que ver e dar información á Garda Civil e aos outros compañeros da Policía Nacional para que pararan a este vehículo no peaxe de Teo. É significativo que nada máis que indicaran esa detención. Claro. Xurxo, despois falaremos da actuación, obviamente, da policía que se viu totalmente superada pola cantidad de xente que había aí. Despois veremos cal é o protocolo exactamente da policía a hora de actuar neste tipo de pelexas. Pero a pregunta que che quería facer, Xurxo, era precisamente falando dese momento do atropelo, o que diste, hai policías que dan unha versión, tamén habrá cámaras do propio local que terase que analizar pormenorizadamente, e queremos facer un pouco, poñer atención do que se celebraba aí, porque falamos de 2 familias, unha de Ribeira, unha de Santiago, había unha pedida de man. En principio, creo que teveches acceso xa ás primeiras informacións da policía. Cal foi o detonante? Quen era a moza que se ia casar, o mozo que pedía do lado de Ribeira de Santiago, e cal foi o detonante desta pelexa, supostamente? Bueno, digamos que o mozo era de Santiago e a moza era de Ribeira. Por lo tanto, pedida de man, moza de Ribeira e mozo de Santiago. Sí. O detonante é unha das cousas que aínda non está esclarecida. Que é o que están declarando as persoas implicadas? O que falan dun incidente bastante similar ao que pode haber en calquera noite de copas, un tropezón, un cubata, unhas palabras malditas. Evidentemente, eso tampouco casa ca escalada que vemos despois. Entón, é moi probable que nestas 2 familias houbera algún incidente previo. Eso é o que se está investigando. Que conexión previa puido
xerar este malestar para que un simple incidente dun cubata que se cae ou dun tropezón finalizara nunha pelexa deste tipo. Porque, Xurxo, ti que coñeces ben a zona de Santiago, son familias pois coñecidas? Sí, estamos falando que o falecido é Ventos Montoya, que é unha das familias, digamos, de etnia xitana, de tantos Ventos como os Montoya máis coñecidos en Santiago, xunto co Jiménez e o Salazar tamén, son apelidos pois, que están moi presentes nesta comunidade en Santiago. Xurxo, agora imos en directo ata Ribeira para coñecer a última hora, pero chama moitísima atención e moita xente se pregunta por que hai tantas armas, bates, paus, incluso se falan de machetes e katanas nunha celebración dunha pedida de man. Bueno, si mirades ben, máis que paus son bastóns. Sí. E os xitanos acostumbran a ter ese tipo de bastóns, é cultural neles, é dicir, eles normalmente o levan e casi todas as agresións que vemos son con eses bastóns. Despois, evidentemente, había algún arma blanca, porque o ferido que está ingresado na UCI ten unha coitelada na zona. A propia tía fala dunha katana, A tía do ingresado fala dunha katana. Sí, bueno, a ferida é compatible cun arma dese tipo, porque é unha ferida grande na zona da orella do pescozo. Pois agora seguimos falando contigo desta tremenda pelexa, Xurxo, pero queremos ir en directo ata Ribeira porque dende a pelexa que tivo lugar ali, é verdade que as autoridades despregaron un amplo dispositivo de vixiancia tanto en Ribeira como en Santiago de Compostela. Así que, Fátima Pego, ti que xusto te sitúas en Ribeira onde ocorreu todo, non sei se hai datos de última hora. Estamos pendentes, compañera, de calquera novidade que poida chegar por aquí. Se alguén se achega ante unha posible retirada destes vehículos que vemos que aínda permanecen dentro dese aparcamento onde tivo lugar ese incidente onte, o que si fomos testigos é do amplo despregue de efectivos policiais que hai por toda Ribeira, algo que solicitaba o propio alcalde de Ribeira, a subdelegación do goberno, Luís Barral, que pedía esa seguridade, incrementar esa seguridade ante posibles represalias ou ante outras liortas que puidese haber entre os propios clans. Tamén sabemos dun amplio despregamento de seguridade en Santiago, concretamente na Almáciga e tamén diante dunha vivenda na Lavacolla. Nós hoxe estivemos durante todo o día aquí en Ribeira, estivo o noso compañeiro Emilio para tratar de recabar toda a información sobre o acontecido no día de onte. E ollo, compañeiros, porque falabades antes desa posible motivación do porqué se chegou a semellante pelexa e quizáis o noso compañeiro Emilio teña as claves. Ollo. Os medios policiais que chegaron en primeiro momento pois atopáronse con unha trifulca completamente desbocada, que non puderon nin actuar nun primeiro momento e que incluso tiveron que sacar as súas armas regulamentarias e incluso disparar. Levamos un día falando destes feitos, un feito tráxico con un falecido. Que puido ocorrer aquí? Eso é o que non sabemos, nadie o sabe, non solo non hai cámaras, por desgracia. Cámaras non no interior, como di, sino exterior, e que entendemos que van ser fundamentais, non, para a investigación policial. A Policía Judicial xa estuvo examinando as cámaras, además vese todo o que pasou fora. Neste punto de entrada e de saída a Ribeira, agora mesmo a Policía Nacional mantén o que chaman un operativo de contención para evitar que no poboado da Moza accedan persoas que poidan converter o suceso de onte nun problema maior. Imos falar coa familia afectada. Pues nada, que estábamos celebrando la pedida de mano de mi hermana y los de la parte de la familia del novio no había quien pudiera con ellos. Por un apretón de mano que hubo allí, ya se alborotó todo, ya fue todos con todos. Porque él andaba todo rebotado, que parecía que se quería comer todo. Cando falas de él, a quen te refires? Al que falleció. Fue él quien armó todo el petate. Le hizo daño al otro por la mano, le apretó la mano muy fuerte y hizo daño. Aberta a investigación. Sí, claro, non vai seguir aberta. Sabendo unha persona fallecida, ten que seguir aberta. A Comisaría da Policía Nacional de Ribeira pois instrue o caso, está en plena investigación, non podemos descartar novas detencións, pero tampouco podemos confirmar cal foi o detonante desa trifulca multitudinaria. Al fallecido, vale, se ve claramente como la furgoneta, la Citroën Jumper, vale, lo atropella, sí, pero también se ve en ese mismo vídeo
que se levanta, va cojeando, se aposa, va una Opel gris, se mete, atropella a un montón de familiares míos y por eso llegó a un sitio donde no llegaba más para adelante, dio para atrás y cogió al chico que habían... Que posteriormente falece. Andando por su pie. De hecho estaba la policía allí y vio todo el petate. Podemos observar aínda o impacto en varios dos coches que seguen estacionados aquí neste centro recreativo. Fíxense este vermello, un lateral con esa porta totalmente ida cara adentro, o parabrisas reventado. Chama a atención tamén que un coche da policía local, dunha das patrullas, segue estacionado aquí. Imaginamos que desde onte seguimos cara a esquerda na imaxe e identificamos cun dos vídeos ese momento en que unha das barras de bebida sae polos aires polo impacto dun automóvil e vemos que está aí ciscada no chan. Yo temí por mi vida, porque allí venían sillas, botellas, venían de todo volando. Prácticamente a mí lo que más me preocupaba no era yo, a mí me daba igual. Pero yo miré para el lado y vi a aquellos todos niños pequeños y esa gente no tienen 2 dedos de frente, que le daba igual todo. Por lo que hay, según ellos, dicen que quieren represalias, pero ellos también tienen que entender de que nosotros no hemos hecho nada. Dice que están armados, que están esperando a acabar el entierro para venir. Con pistolas y todo van a venir. Nunca pasou nada igual aquí. Ribeira é un sitio tranquilo onde a maior parte da poboación é a armonía, é a tónica habitual e non un feito extraordinario como o que acontecía onte. No queríamos que llegaran a este extremo, pero fueron ellos. No había que pudiera. O caíamos nosotros o caían ellos. Bueno, Xurxo, vendo como quedaron eses vehículos que aínda podemos ver in situ, a verdade é que con cristais rotos, totalmente abollados, a violencia foi extrema por todas partes, Totalmente, é o que estamos vendo e algún deses vehículos, ese Rover verde, apareceu despois en Santiago e viña con todas as fiestras rotas, é dicir, é o que estamos vendo, que había xente intentando sair cos coches, Se ven momentos como os coches foxen, non? Cos coches cargados de xente intentando fuxir dese aparcamento. E algún deses coches atropela xente, porque non están mirando, evidentemente todo apunta que é un atropelo accidental o que desemboca na morte desta persoa. Precisamente o traballo que fixo o noso compañeiro Emilio, que falou moi bo traballo, por certo, que falou pois cun familiar da noiva, non, de esa pedida, esos familiares sinalan directamente a persoa falecida como o causante de toda a pelexa. Sí, sinalan a esta persoa e sinalan a un familiar del como o que o atropelou. Pero, bueno, todo isto, a investigación está comezando, evidentemente, a outra parte tamén quere exculparse, porque aquí hai un delito de sangre, e, bueno, está vendo vídeos nas redes que falan desa famosa sangre con sangre se paga, de aí a preocupación da policía e das autoridades de intentar frear todo isto, non? Xurxo, falaba Fátima Apego desde Ribeira, que se nota a presenza policial tamén en barrios de Santiago, e están nos dicindo agora mesmo aquí en directo que estamos chequeando un pouco as redes sociais e xa hai bastantes ameazas cruzadas con palabras moi gordas entre uns familiares de Santiago e os de Ribeira, non? Agora mesmo a tensión é altísima e moito cuidado o que pode pasar nas próximas horas, non? Claro, de aí a preocupación, de aí que Ribeira, digamos, estea blindada na zona onde vive esta familia para evitar que poidan ser agredidos, e, bueno, na zona de Santiago, pois, hai máis tranquilidade, porque, por exemplo, na zona de Almáciga, que é onde viven algúns membros desta familia, e na Lavacolla, pois, a situación é máis tranquila. Si é certo que na Lavacolla houve algún dispositivo xa onte a noite, pero na Rúa de Touro e toda esa zona había total tranquilidade esta mañá e hoxe pola tarde tamén. Exactamente, falas da Lavacolla, Xurxo, na Lavacolla que viven algúns membros, non, desta familia de Santiago. Sí, dos Ventos Montoya, hai Ventos Montoya que viven na Lavacolla e outros que viven na zona de Almáciga e tamén en Sar, polo que sei.